Eu creo sinceramente que gobernar en sociedades democráticas cada vez máis, e un aprende vendo o que pasa en todos os países, é un exercicio de cogobernación. Creo que gobernar cada vez é máis escoitar, dialogar e logo decidir a partir dese respeto, dese escoitar e dese dialogar. E gobernar cada día é conseguir implicar a máis xente na tarea da gobernación. Non da responsabilidade de última de tomar unha decisión que non debe delegarse, que para iso tes a responsabilidade que tes, pero sí de favorecer ao máximo a participación activa, a implicación e a corresponsabilidade.